Bo día a todos. Vamos dar un minutiño ata as 8, que a fin xa os que xa están desconectados. Avisamos tamén polo Twitter. Vamos a ir saindo. Pois nada, obrigado a todo o mundo. Imos cos resultados da votación do neoloxismo do ano 2021, que como todos os anos estivo moi interesante e sempre moi divertido. A min presta moito facelo porque estou a reflexionar un poquinho sobre a lingua e sobre as palabras máis interesantes ou que estiveron máis de moda no ano, sempre un placer. Así que espero que para vos tamén. Vamos primeiro a ver un poquinho uns datos sobre a votación de Sibesma antes de pasar o resultado palabra por palabra, vale? Como sabedes, os que votastes, sempre teño unhas preguntas completamente opcionais despois da votación para ter un pouco de idea da demografía da xente que vota e ver se pois, hai xente que creo que estamos a chegar cos votos e como de representativo, non? Pois pode ser esa votación. Por exemplo, temos aquí os datos por paridade, bastante decentes este ano. Sí que houve algún ano que estivo un poquito máis parexo entre homes e mulleres, pero a verdade é que bastante decente dentro do que cabe. Case todos os restos de anos, excepto, xa digo, algún, estivo un pouco máis nesgado cara aos homes. Así que deste ano eu penso que o resultado bastante satisfactorio dentro do que cabe, non? En canto a idade, pois máis ou menos na media. Debido á naturaleza do concurso, que case sempre tento mover un pouco polas redes sociais e por internet, porque un pouco que podo aspirar en xeral, pois sempre tendemos, obviamente, a chegar máis ás xeracións máis novas, especialmente esta franxa que chega ata os 30 anos e despois a que chega un poquinho máis. Este ano, pois, máis ou menos así. Sei que houve algún ano, en particular o ano que gañou o binormativismo, penso que 2018, que sí que estuvo moito mellor repartido, especialmente incrementouse moito esa franxa dos 45 ata os 60, que normalmente sempre custa un poquinho máis, ese ano estivo máis representada, a de por riba dos 60 é bastante difícil de chegar por estos medios, pero en xeral este ano nese sentido penso que bastante na media. Así que por aí tamén estou contento. Na que penso que este ano non estivo tan ben, a parte de orixe, non dividido por provincias. A ver, obviamente isto temos que telo en conta sempre comparado co reparto de poboación das 4 provincias, vale? Entón, a que, por exemplo, Coruña ou Pontevedra teñan máis porcentaxe que Lugo e Ourense, ten sentido. Pero, inda así, correspóndese fielmente ao reparto de poboación? Pois este ano a verdade é que non. Coruña está sobre representada, mesmo con respecto a Pontevedra, Lugo este ano estivo moi ausente. Vale? Outros anos estivo moito mellor, como digo, Coruña e Pontevedra por diante, e Lugo e Ourense un poquillo por detrás, pero consonte co seu reparto de poboación. Pero este ano non funcionou tan ben. Así que, ou por outros anos, a ver que podo facer para tentar repartir un pouco máis ese, ese reparto por orixes. Vale, visto entón a demografía, imos con parte realmente interesante que estáis aquí, supoño, que son os resultados. E como sempre, para facer interesante, pois imos comezar por abaixo. Sí, o que cheira papá, efectivamente, os de Lugo este ano aí fallei. Non, teño que darlle unha volta e se cadra contactar con algún tipo de persoeiro de Lugo e tamén de Ourense para que non quede nunca atrás e asegurarme que outros anos vai un pouco mellor. Pero vamos coas palabras. Vale, outros anos non é para nada novidoso que haxa palabras que quedan cun 0%, pois este ano tamén. Sempre son as cantas e sempre hai claras favoritas. Este ano aeroxerador non levou ningún mísero botiño. Pero o traballo de incluir aeroxerador este ano está precisamente en pois que a xente soubera que é aeroxerador e non aeroxenerador, así que para mí xa me cumpliu con que estivese aí. Doume por contento. Porén, hai outra palabra que levou un cero este ano, que foi xenfogarismo.
este tipo de palabras tan, dicir, normais ou máis de prensa, sempre teñen un traballo un pouco máis complicado porque non son tan chamativas, tan emotivas. Pero aí estivo, oes, tamén participar como nos Xogos Olímpicos tamén cumple. Imos xa co que sí que levaron algún botiño e a primeira NFT. Non sei se porque o concepto xera certo rexeite ou porque se cadra para moita xente ainda é un concepto novo, non? É unha cousa un pouco máis técnica, complexa de entender mesmo, pero non consigo ter moitos botiños. Aí está. A, a última das primeiras, non? Eólico, sería a seguinte, xa un poquinho máis de votos. Penso que aquí tamén xogou un pouco o aspecto de que eólico é nova como sustantivo, pero non como adxetivo, que sempre en plan, bueno, si é nova, pero non é tan nova, non parece como que non apetece votala, pero mira, aínda así levou os seus votiños. Así que aí ten caso a xente. Coa mesma porcentaxe temos streamer, que penso que tamén xogou aquí o tema de que para quen coñeza a palabra é unha palabra moi normal. Que vai ter isto de neolóxico, streamer, joder, levamos anos vendo streamers mesmo por YouTube, xa antes de que Twitch fora popular, pero algunha xente, supoño que por todo isto que estamos a ver agora, Twitch en galego, un montón de xente apoiando, pois se cadra pensaron, vamos facer que sexa gañadora, e tivo o seu público, como non. Efectivamente, o tempo sí que levaría algo máis, pero bueno, entendo que era complicado. Mira, sempre digo que o neoloxismo do ano un pouco como os Óscars, non? Non depende tanto que a palabra sea boa, senón con que che toca competir ese ano, non? Pode haber nos Óscars 4 películas boísimas, e outro ano non hai unha merda, é unha que un pouco casi máis medrio que leva Óscar. Pois aquí tamén, streamer se cadra outro ano levaría moito máis. Aí tamén teño que xogar eu con que en que punto engado as palabras, non? Se espero moito a que sexa unha palabra que estás aí super a tope en meter a sociedade, tamén perde un pouco máis de votos. E se me adianto e meto a cando aínda está surxindo demasiado, moita xente que dirá, isto non sei moi ben o que é. Hai que xogar aí cos tempos. Nacionalista, curiosamente levou máis votos se cadra as que pensaba. É verdade que últimamente estamos como a tope, non? Como que xa non queda case ninguén para vacinar, e parece que a xente está como volvéndose en contra deles. Penso que parte do voto tamén puido xogar por aí, non? De elevar este concepto tan toca collóns cara arriba, pero a mí sorprendeume. Pensei que era das que ian pasar un pouquiño máis desapercibida. Cero sexy, justamente. Pero penso que hai o concepto tirou un pouquiño, non? Non sei, a mí sorprendeu, a verdade, este resultado. Pensei que ia ser as que levarían, non sei, cero, se cadra algún potiño rascado aí. Un pouco o posto de que lle daba o NFT, non? Que quedou tan abaixo. Pero mira, aí está, por metade da táboa. Aguadeiro, na seguinte. Eu esta non sabía como pillara, eu non sabía, eu pensei, mira, ou sube arriba porque convertes en unha especie de votación cruzada entre a xente que está super a favor do termo e a xente que está un pouco desencantada, ou pasas en máis porque a xente non lle quere dar un voto porque non se te gusta. Non sabía como lela, e ao final, pois mira, funcionou relativamente ben. Así que, bueno, se tamén contribuou un pouco para popularizar que se pode facer astronomía en galego, como digo, eu contento co seu resultado. Agora, a que para mí foi a maior sorpresa de todas. Debullar, non daba un duro por ela, porque aparte, se estiveste seguindo un pouco polo Twitter, vestes que non se entendía moi ben de primeiras que isto non é debullar xera como palabras, senón en concreto o significado de analizar un tema por partes, non? Un pouco máis abstracto, non o sentido de debullar de pois sacarlle os grans ao millo ou sacar os chícharos, non? Que eso xa un uso máis clásico, se non debullar no uso novo. Entón non pensei que fora a levar tantos votos, pero vese que a xente ou quedou encantada de descubrir ese novo significado ou non sei como lelo. Para min, a grande sorpresa. Sí, explico. A ver, debullar tiña significados clásicos. Non sei se é iso que pregunta a que cheira papá. Tiña significados clásicos que, pois iso, separar os grans de millo ou separar, pois iso, que talle as cascas, non? Pois, as castañas, etc. Pero hai un significado novo que é coller un tema e o mesmo, dividilo como en partes para analizalo. Vale? Hai xente que non entendeu que debullar estaba aquí somente polo significado novo. Pensaba que era debullar en xeral, e isto levas usando décadas, non? Entón, por iso non sabía eu como ia levar de votos. Pero vese que a xente gustoulle descubrir o significado novo e aí o temos. Sí, levas usando uns certos anos, non? Non é novado todo, pero está aquí porque este ano foi no que se incluíu no dicionario da Real Academia Galega, que ata agora non estaba. Entón, como entrou no dicionario este ano, pensei que ese é un criterio suficientemente válido para que tivera os méritos de entrar
Para mí tamén ten certos anos, e tamén xogou un pouco aí esa sorpresa, que dicía, hostia, non está o dicionario todavía, non? Que te paras a pensalo. Probablemente sexan as recuperadas, o como día que chera papá, a principios do século XX, cando houve todo iso movimento da xeración nós, de Irmandades da Fala, de coller o léxico do agro rural e buscarlle novos usos, non? No galego máis formal ou cultural, que non existían palabras, e reaproveitalo. Non sei se desa, xa digo, sei que houve moito este tipo de recuperación, pero ata este ano non estaba no dicionario, así que aí estivo. 14,1%, sí, que se levou. A seguinte era a miña favorita, agora xa non teño por que ocultalo tanto. Vacinódromo. Eu pensei que ia gañar esta, macho. A mí moito me gusta, non sei, faime moita gracia, parece moi divertida, xa o contei cando fixen a presentación, de veras que pensei que ia quedar máis alta. A ver, non quedou nada mal, así que en parte a xente concordaba comigo, pero eu daba por gañadora, tivese que apostar unha, non sei por qué. Un pouco nesa liña, como digo, que me xa moi divertida do chuchador de clítoris de outros anos e tal, pensei que ia gañar. Pero bueno, non quedou nada mal, así que non errei tanto. A seguinte tamén foi unha grande sorpresa para min, non contaba que quedara tan alta, que é autocollado. A ver, está moi ben e tal, pero pensei que ia quedar, non sei, metade da táboa ou así. Supoño que é desas que, como digo, que a xente votou polo significado, que lle parece un significado importante, ou mesmo, non sei, que lle dá boas vibras, pero na vida pensaría que quedaba tan alta. En fin, pois quedou aí un pouco máis por riba, non? Que do vacinódromo, 16,5, 17,6, aí un pouco empatadas. Se levastes a conta, esta era o segundo posto, así que a gañadora do neoloxismo do ano 2021, que xa pasará os libros de historia, a única que queda por sair, Mimir, cun 29,4%. Aquí escapouseme que esta ia crear tanto movimento. Se vos fixades, é case un tercio dos votos. Non é o que máis, Binomatismo gañou hai un par de anos con 48%, que é o récord, pero sí, a xente entrou, gustalle moito esta palabra, é un pouco ese rollo de Volvoreta, lusco-fusco, pero a ver, que está moi ben, joder, quen non a usou, non? Entón, non me pode sorprender en exceso. Non vin vir, eso é verdade, pero bueno, a verdade é que aí está, Vivir, gañadora. Temos aquí o reparto un pouco en porcentaxe, non sei se se ve abondo nas vosas pantallas para que seas un pouco o reparto do queixo. Este ano hubo 11 candidatas, como hai 2 anos, se lembro ben, entón, claro, sempre queda o voto un poquinho máis repartido, pero ves aí en grande o laranxa de Vimir, que visto así en comparanza, notase que gañou con todas as que deben ser. O poder do meme, sí, eu penso que o meme tirou, pero penso que tamén pode haber un pouco o factor como de reivindicación, non? Vivir esa palabra que se ves un pouco nas redes sociais, cando saltou o do meme precisamente, estaban como os gali Twitter, o Portu Twitter e o Ispa Twitter peleando a ver quen tiña, plan, non é nosa, tal. Entón a xente veu a oportunidade de reclamar vivir como algo propio do sistema portugués, galego-portugués, entón tamén penso que un pouco de voto aí. No miña análise, que non ten por onde coller, pero eu fago esta análise, que é gratis. E ata aquí o que eu teño que aportar. Non sei se os videntes tedes algunha pregunta, algúns acabades de entrar, se queres que repita algún dato, os que entrastes un pouco máis tarde, aquí estou. Os españois din mimir, sí, por eso digo que polo que vexo polas redes, hai un pouco esa pelexa dos falantes de portugués e de español, de cal é a orixe de mimir. Ao final tampouco que sexa un mecanismo tan extraño esa duplicación da sílaba na lingua un pouco pois afectuosa, xa que a palabra base é prácticamente a mesma, a lingua romances, ao final é que repítense as formacións léxicas, porque polos mesmos procedementos e das mesmas bases chegas ao mesmo resultado, tampouco ten moita máis ciencia. Entón, mimir, pois, tan galego-portuguesa como española, ao final. É o que ten a linguaxe, non? Tamén este tipo de palabras que están repetidas como mamá ou papá, e que ao final deste tipo de linguas chegas aos mesmos resultados, queiras ou non. Así que, como digo, eu ata aquí. Se vos non queredes que comente nada máis, non queredes que repita algún dato ou algo se cadra que non comentei, pero que vos poda chegar, pois foi unha transmisión un poquinho rápida. Todos en contra da democracia. Nada, pois para outro ano, eu como digo sempre, eu non teño absolutamente nada en contra de que fagades campaña a saco polas vosas palabras ou mesmo en contra de palabras, así que para o ano que ven
lembrar de facer campaña que é como na política, a única forma de que gañen os teus é tamén facer campaña un pouco contra os outros. Actualizaré agora a web con todos estes datos, como a sempre. Poñerei o tweet habitual para que lle podades facer RT tranquilamente. Nada, ata o ano que ven. A participación, máis baixa que outros anos. A verdade é que houve un pico hai 2 anos, en 2019 chegamos a un pico bastante alto polo chuchador de clítoris. Tamén houve un pico o ano anterior con binormativismo, como digo, sempre que hai unha votación na que hai algo por onde tirar que mobiliza unha parte significante, por exemplo, con binormativismo moveuse moito reintegracionista, con chuchador de clítoris tivemos un par de retweets de Radio Galega, etc. Entón chegamos un pouco máis alto. O ano pasado, como que deixen a conta de Twitter, os que me sigades xa sabedes, bueno, iso fixo moitos estragos na campaña que puiden facer. Este ano ainda nos estamos a recuperar, así que a participación foi máis baixa. Tarea pendente para o ano que ven, teño que pensar un pouco como volver a darlle ese pulo, se facer as trampas de incluir palabras para provocar o voto, porque tampouco está ben. Algunhas está ben, pero tampouco todas, e conseguir recuperar eses picos que tivemos un par de anos. Sí, xustamente, a ver se co streaming comezo a facer as cousas un poquinho máis devagariño, que eu falo é máis sempre moi rápido e remato moi axiña as cousas. Sí, se cadra tiña que facer un pouco máis de cháchara, esperar ata e 10 para comezar, para que se xuntase todo o mundo, pero si, non? Para outra xo farei, graciñas Bea polo apunte. E ata aquí. Un aperto a todos, graciñas por verdes este vídeo. Subiré no YouTube nos próximos días para que podades repasar todo o que queirades, vale? Un biquiño. Hasta logo.